boa tarde, moitísimas grazas. Estamos competindo con desfile de Entroido de Milán. Ben, o noso disfraz hoxe vai de Altri, xa estamos de Noraboa. A noticia de hoxe é que arquiva, polo menos de momento, a expediente, e, bueno, é día de estar contexto, non? Ben, cando plantexamos nas nosas xuntanzas do IEN dos martes que cosas podemos facer e tal, hai tempo que vimos rosmando coa idea de convidar a persoas do mundo da información, do mundo do xornalismo, para que, dentro do seu punto de vista, tanto profesional, sí, pero personal tamén, nos conten como é que eles ven a situación, non? Entonces, cando falamos desto e que estaría ben plantexar un faladoiro deste estilo, tengo que dicir que o primeiro nome que nos veio a cabeza foi o de David, que ha sido bello colaborador, amigo e admirado xornalista por esa autodefinición, que é unha autodefinición túa, non? Xornalista máis de datos que de anécdotas. Isto non é unha coña, de datos e non de anécdotas, non? Pois eso procuro aplicalo no que fago eu, no que eu digo, porque eso é, supoño que sí, que funciona así, é unha garantía de que todo o que dis o público, e se está respaldado con datos, pois está respaldado con datos. Gustará, non gustará, pero o que é. E debe ser verdad, porque teño dito moitas barbaridades e ainda non viñeron por mí, o sea que debe ser que digo cosas que non certas. Ben, empezamos. Este ciclo empezouse, foi moi fácil organizalo, tanto por David, xa cando yo plantexei, enseguida me dixo que sí, só me faltaba acordar as datas, claro, tiña que ver con que os convidados e convidadas pudesen acomodar a súa senda a visita ao IEN, e os outros ponentes foi prácticamente o mesmo, non? Foi unha sorte facelo, temos todavía algunha outra posibilidade, pero, bueno, tampouco era cuestión de cargarse moito en calendario. Sabedes que a primeira é hoxe, con David, o título que David propón é de onde saen as noticias. O segundo faladoiro será o día 6, teremos aquí a María José Porteiro. En abril estaba marcado 10, porque era o que acordamos con Antón Rosada, pero chamoume hoxe, ten un imprevisto, e pediume, por favor, cambiarlo, e cambiamos para o 17. E logo, esta primeira tirada pecharémola con Tareixa Navaza, que tamén nos dará a súa visión e ela se enfocará, pois eso, sobre todo na TV, non? E isto será o 29 de abril. Ben, empezo. E empezo porque, preparando a presentación, cando eu, bueno, propuxen presentadores, presentadora, pois, bueno, claro, nada, pois, tampouco hai que tuviera moitas respostas. Eu presento a David, para mí é unha hora, estou contentísimo de facelo, estuve lendo, intentando artillar unha presentación así que non fose unha paliza, pero que tivese algo de cousa, e lembrei, recordei, e relendo cousas, atopei, ahora falaba con David, un artigo de un xornalista de diario.es, de Carlos Hernández, un artigo post-mortem, donde, despois de moitas cousas, eu recomendo no sitio de buscádelo, de diario.es, o artigo e a carta non ten desperdicio, pero para este momento, pois eu creo que ten tres cousas fundamentais, porque se plantexamos este faladoiro é porque cada día na nosa vida, nas nosas sociedades, pasan moitas cousas, hai moita xente contando o que pasa, e antes de contar o que pasa, decide que cousas das que pasan vai a contar e tales non, e incluso as que conta vai a decidir de que maneiras conta. Entonces, sabemos que non hai verdades absolutas. Carlos Hernández decía: de veteranos colegas de profesión aprendín as que considero dúas máximas do xornalismo. A primeira, objetividade, pero non é sinónimo de neutralidade. Contar a realidade con objetividade obriga, case sempre, a non ser neutral. Segundo, para ser un bo xornalista é imprescindible ser unha boa persoa.
E decía Carlos Hernández, e eu engado unha terceira. O xornalismo non é unha profesión máis. Do noso traballo depende que a sociedade poida exercer o seu dereito a estar ben informada. Do noso traballo, aínda que non só dele, depende a liberdade, a igualdade e a democracia. Por iso, non collen excusas para mentir ou para ocultar. E no caso de facer, mentir ou ocultar, deberíanse nos exixir responsabilidades profesionais e mesmo penais. Isto decía Carlos Hernández na súa carta. Ben, David Reinero, nacido en Migrán, no ano 79, e autodefínese, como explicaba, como xornalista de datos máis que de anécdotas. É un xornalista especializado en información política, traballa en Praza.gal desde o ano 16, tras facelo, entre outros, en El País, Xornal de Galicia, Atlántico Diario, Diario de Galicia tamén, creo, no, bueno. As súas informacións en Praza.gal tamén veñen sendo publicadas a nivel estatal, primeiro en Infolibre, primeiro en el diario.es e actualmente en Infolibre. E justamente por unha das súas publicacións del diario.es abro aquí unha pequena paréntese para facer eu unha anécdota. Para que vos dades conta de como é David, ou como é o traballo de David, aparece citado na bibliografía dunha tese de doutoramento que fala de arqueoloxía. A doutora hoxe, firmante desta tese, chamase Aida Vázquez, e cita a David, na súa bibliografía, dunha tese de doutoramento que leva por título Arte rupestre da comarca do Baixo Miño, e cita a David porque, no seu momento, el diario.es sacou un artigo donde explicaba, daba conta da descoberta nas Neves, na parroquia de Taboesa, do conxunto da Coutara. E nese artigo, David, como bo xornalista, documentase, pregunta e escribe e conta. E David fala do IEN, David fala do proxecto ECUS, David fala de Xosé Loi Vilar e David fala do traballo do novo paradigma do estudo de arte rupestre en Galicia, do IEN. E isto o cita Aida, a doutoranda, pero, curiosamente, o cita da versión castelá, e Aida non se dá conta que este mesmo artigo fora publicado o día anterior en galego en Praza.gal. E tendo este artigo tal profusión de datos, de informes, de fotografías, do grupo de traballo, vídeo de a presentación, non hai ninguna cita na tese de Aida Vázquez, nin do IEN, nin do proxecto ECUS, e a única cita que hai de Xosé Loi Vilar é un libriño, a tese do ano 2019, e a única cita que hai de Xosé Loi Vilar é este libriño sobre o Outeiro dos Lameiros do ano 2009, nada máis. E iso é unha tese de doutoramento dunha persoa que é doutora. E esa tese foi dirixida por dous persoas eruditas no tema, Ramón Fábregas e Rodríguez Rellano, e esa tese foi valorada moi positivamente por un tribunal de expertos e expertas que a esta persoa lhe concederon o grau de doutora, e hoxe, pois, ten esa condición. É unha pena, pero é así. Anécdotas destas hai máis, non bien temos máis teses de doutoramento, temos máis traballos de xente que esquece, en fin, son cosas de memoria, esquece, hai que traballar en memoria. Bueno, non sigo usar coas anécdotas, non? Hai unha parte de anécdota e hai unha parte de datos. Outra vez volvín a decir nomes, datas, e o que non lle guste. Decía eu que David, que falarei, xa foi máis da conta, David é licenciado en xornalismo pola Universidade Pontificia de Salamanca, máster en Relacións Internacionais e Comunicación pola Universidade Complutense de Madrid.
esta licenciatura e estes másteres son de verdade non como outros que tamén hai por Madrid. Non? David está especializado na fiscalización das administracións públicas en xeral e en particular das súas políticas de ordenación do territorio e de infraestructuras. Nesa área ven investigando todo o que rodea o accidente de tren de Angrois, do que publicou o libro Angrois o Ave en Anacos, en Praza no ano 2014, galardonado co Premio de Xornalismo Xosé Aurelio Carracedo da Diputación de Ourense, e lembraredes que ese libro foi presentado aquí en Villena. No seu momento. David é Premio de Xornalismo Manuel Reimóndez Portela no ano 21 por unha serie de entrevistas co gallo do 40 aniversario do Estatuto de Autonomía. O seu primeiro premio foi xa no ano 2005, antes donte, no terceiro premio Nano Cambeiro, que era un premio que organizábamos aquí no IEN, de xornalismo sobre o Val de Miñón. E nese artigo, que titulaba Cando Praia América tiña 1000 nomes, fora publicado no Atlántico Diario e tamén está publicado no número 4 da revista do IEN. É un artigo non é moi longo, pero é moi interesante e vos lo recomendo porque o de Praia América é un invento relativamente recente. Boca da boca, deixolle o tempo a David que para iso viñastes aquí. Muchísimas gracias, David Cantos. Non é a miña primeira vez aquí no IEN, como xa ben dixo Bruno. Como sei como vai isto, non quero ser como tantos comparecentes que veñen aquí ao IEN e falan eles todo o rato sen poder dialogar co público. Así que trouxe unha intervención relativamente curta, creo, para logo abrir tempo para conversar e que preguntedes todo o que quirades. Como son o primeiro que intervén nesta serie de 4 xornalistas, intentei pensar unha panorámica que vos sirva un pouco de introducción e que vos dea ideas para poderlle preguntar tamén os 3 compañeros ou compañeras que veñen despois. Nesa liña, eu tamén son o máis novo de todos os que van a comparecer aquí. O máis novo, pero teño 25 anos xa de experiencia nesta profesión. Ainda así, como son o máis novo, tamén intentarei ser o máis provocador, que creo que nos corresponde aos novos, e intentarei deixar algunhas perlas para ver se os que veñen despois dan resposta ás miñas provocacións de hoxe. A comparecencia vai a ser, a intervención vai a ser estruturada en 4 áreas moi breves. Quería falarvos de onde saen as noticias a partir de que tipos de xornalistas hai, que tipos de xornalismo hai, que tipos de medios hai, e logo deixar unha parte final que eu traía preparada, dixo Bruno, a miña experiencia, o tema da miña vida, o que máis investiguei foi o accidente de Angrois, está moi recente o accidente de Adamuz, e quería poñerlo como exemplo de como se analiza un gran caso, unha gran investigación, pola vinculación actual que hai de Adamuz. Era o que traía preparado, pero hoxe, ás 10 da mañá, saiu outra noticia, o arquivo de Altri, e supoño que se vamos a analizar un caso concreto acabará saindo Altri, e me preguntaréis por Altri. Teñemos que dicir que non traio nada preparado porque ata as 4 da tarde eu estaba en Santiago escribindo sobre Altri, entón non tiven tempo material de preparar nada de Altri, pero haberá preguntas de Altri e responderé a preguntas de Altri. Entón, empezamos. De onde saen as noticias? As noticias saen dos xornalistas. E os xornalistas hai de varios tipos. Hai tertulianos, hai articulistas, hai opinadores, hai locutores. Por aquí van pasar varios destes tipos. Algún deles foi xornalistas antes. Agora mesmo, o único que vai pasar por aquí que é xornalista a día de hoxe son eu. Entón, quero defender a miña cuota de xornalismo, que é facer xornalismo, non ser articulista, opinador ou tertuliano. E, sobre todo, defender o xornalismo escrito. Xornalismo escrito non é hoxe só os xornais en papel. Xornalismo escrito é unha web xornalística ou é unha axencia informativa. E o xornalismo escrito é hoxe e foi sempre a principal orixe das informacións. Despois, o resto de medios o que fan é replicar
a inmensa maioría do que publicamos os xornalistas de xornalismo escrito. Insisto, sexan xornalismo en papel, xornalismo en digital ou axencias de información. Nos damos noticias e logo veñen outro tipos de profesionais, os que dicía antes, opinadores, tertulianos, articulistas. E ao final, moitas veces, son eles os que se levan a sona, non? A fama de facer o xornalismo, pero non. Eles opinan da primeira noticia que damos os xornalistas de base, os que non temos nome, os que non se nos coñece tanto, non? Entón, iso é o primeiro. As noticias saen dos xornalistas e logo outros opinadores ou tertulianos convértenas en outro tipo de información, non? Pero xa non é unha noticia. A orixe sempre é unha noticia. Logo, as noticias saen do xornalismo e hai distintos tipos de xornalismo. Todos válidos, por suposto, son todas cousas que suceden. Hai a noticia máis evidente, unha noticia de sucesos no sentido de que pasa algo. Hai un accidente, choca un coche, é un acontecemento, non? É un feito indubitado, público, notorio. E segundo a notoriedade, pois será máis ou menos noticia, non? É un tipo de xornalismo fundamental. Hai outro xornalismo que é de declaracións. Un político fai unha declaración, esa declaración será máis ou menos relevante no contexto que teña, non? Quen a diga, o nivel de burrada da declaración, digamos, non? Tamén é xornalismo. Pero logo hai outro xornalismo que é o que intento facer eu, que é contar o que alguén non quere que se conte, non? Hai xornalismo público que van contar moitos medios, pero contar o que alguén non quere que se conte require un traballo. O outro son feitos públicos, notorios, non hai que esforzarse máis que en contalos ben, en contextualizalos. Pero hai que contar ben e contextualizar, e se ademais hai que investigar para averiguar eso outro que está oculto, que non é público notorio, require un pouco máis de traballo. E isto quedome sempre coa coletilla de contar o que alguén non quere que se conte, preferiblemente se alguén que non quere contar algo é poderoso. E aquí está o que dicía Bruno antes, non? Hai que seleccionar de todo o que pasa o que se conta. E non é o mesmo contar cousas que un pobre non quere que se conte que contar cousas que un poderoso non quere que se conte. O poderoso ten poder para contar o que el quere. Entón, mellor contar o que el non quere. Exemplo, un exemplo moi claro, este dito que se di sempre de que é máis noticia, que un can morde un home ou que un home morde un can. Hai varias cousas a ter en conta nestas frases. Para min, o noticioso non é tanto o raro como o poderoso. Quero dicir, que un can morde un home, os cans traban. É normal que traben, non? Que un home morda un can xa é algo máis raro, non? E a xente podría pensar, é noticia porque é raro. Non, eu quero pensar que é noticia porque o home é o poderoso no sentido de que é o consciente, o que ten unha mente máis elaborada e ten que saber que non pode trabar un can, non? Entón, quero poñer o foco non no raro, que moitas veces moitos medios poñen o foco no raro, senón no matiz do poderoso. En que se ve isto moitas veces? Nas sentenzas judiciais. Veredes un montón de xornais, un montón de medios, sentenzas judiciais de sucesos de, digámoslo así, un yonqui que atraca non sei quen, un ocupa que fai non sei que cousa, un navajero que... Hai un montón de sentenzas máis que non saen publicadas de un responsable dunha administración pública que fai mal o seu traballo. E non saen. E dígovos, asegúrovos, que o rango de sentenzas a nivel dun mesmo tribunal é similar dunha cousa de outra. Unhas son fáciles de publicar, porque o pobre, o de abaixo, non te vai a protestar, non te vai a amosar o seu poder. As sentenzas, non estou dicindo que os xornalistas estén inventando nada, que estea buscando suciedade detrás dunha administración, e que sexa o xornalista o que diga que algo está ben ou mal, non. Sentenzas judiciais, firmes, que din que un profesional da administración fixo algo mal, e non só iso,
porque pode facer algo mal un funcionario. Vale, iso é unha sentenza en primeira instancia. Pero cando hai un responsable político que ordena recorrer esa sentenza de primeira instancia, porque aí sí que hai unha decisión política de recorrer, e hai un responsable político que avala o que fixo mal o funcionario, aí xa se vai enredando a cousa. E finalmente, cando chega a sentenza definitiva, pasou porque, o mellor, un erro dun funcionario é ratificado por un cargo político que a súa vez decide recorrer a sentenza e finalmente esa sentenza final xa non é un erro dun funcionario, é un responsable político que decide enrocarse nunha mala decisión, nunha mala xestión. Esas sentenzas hai moitísimas e non saen tanto como as do pobre que atracan a rúa. Ben, pois, a isto vou, a elexir as noticias que os poderosos non queren que se conten, non as noticias raras, non? O can que traba o home ou o home que traba o can. Esa é a diferenza na que intento poner o foco o traballar. Igual, exemplo que podedes ver con estas noticias. É noticia que hai habitualmente na prensa erros médicos, profesionais da medicina que se trabucan, porque todos somos humanos e todos nos trabucamos. É máis noticia unha sentenza dun erro médico ou unha sentenza que di que o sistema médico está mal e que esa persoa foi operada máis tarde do debido polo sistema médico? Creo que é máis noticia a relevancia unha sentenza que condena o sistema por unha demora sanitaria que non unha sentenza que condena a un profesional que se trabucou, como nos podemos trabucar todos, non? Pois nesa línea vai o de elixir quen é o poderoso nas informacións para poñer o foco no poderoso. E logo, tipos de xornalistas, tipos de xornalismo ou tipos de noticias, e logo quero establecer tamén unha diferencia en tipos de medios de comunicación. O xornalismo, facémolo os xornalistas, facemos un tipo ou outro de xornalismo e facémolo con cartos. É así de duro. O xornalismo custa cartos. Hai medios activistas, hai medios de voluntarios que fan activismo. Iso non é xornalismo. O xornalismo ten que ser profesional. Ten que haber un criterio profesional detrás e ten que haber uns cartos que paguen a un profesional que faga xornalismo. Para iso cobra. E un profesional cobra de dúas vías. Cobra da súa empresa, evidentemente, da súa empresa ou de outras institucións. Nos, no noso caso, quen está detrás de Praza Pública é a Fundación Praza Pública, o sea, non é unha empresa. E logo explicarei por que a diferencia entre unha empresa ou outro tipo de entidade. Non, somos unha fundación, o que hai detrás. Cobro da miña fundación, a miña fundación págame todos os meses. Pero a miña fundación consegue os cartos de dúas vías, ou dos lectores ou da publicidade. Entón, o xornalismo paga, non? Fundamentalmente, ou vos, os lectores, ou a publicidade. Se non o pagades vos, vos estades sendo o pagamento do xornalismo. Vos estades sendo o produto polo que paga a publicidade. Se vos non pagades por xornalismo, vos vades ser a mercadoría que venda o medio de comunicación a unha empresa para que esa empresa poña publicidade no medio. Dadevos conta. É así de importante. Se non sodes os que pagades, vos ides ser a mercadoría. A mercadoría non é o medio. A mercadoría é o lector. É o medio que di, temos tantos miles de lectores, señor anunciante, véndoche esta cantidad de lectores para que ti poñas publicidade no medio. Como teño tantos lectores, pido tanto pola publicidade que queres poñer aquí. Entón, iso o xornalismo custa, se ti non pagas polo xornalismo, outros van pagar por ti, os anunciantes, os comerciais, as empresas, ou os institucionais, os gobernos. E aquí apunto unha vía final para o que probablemente acabaré contando na última sesión da CRTVG e dos medios públicos e a maior relación entre medios públicos entre poder público e medios. O exemplo que puña antes. Nos, en Praza, o que está detrás é unha fundación, non é unha empresa. Como toda fundación, por definición é sen ánimo de lucro. A Fundación Praza Pública, o seu obxectivo é editar un medio de comunicación. E ten os estatutos que se hai beneficios, os beneficios tenense que reinvertir en xornalismo. Como fan? Se dá para contratar a alguén máis, contratas a alguén máis.
Se non, faise un peto para cando veñan mal dadas, e se hai peto e non se pode contratar alguén máis, sube o noso soldo, os que xa estamos. Eso é investir en xornalismo para a Fundación Praza Pública. Ben, pero Praza Pública é unha fundación, non unha empresa. Perversión do sistema galego de axudas a medios de comunicación. En Galicia hai axudas a medios de comunicación de dous tipos. Axudas por usar o galego, en xeral, que son menores, sinceramente, son menores porque a inmensa maioría dos medios de comunicación de Galicia non usan o galego, entón ao poder non lle interesa dar moitas axudas porque non vai haber moitos medios o que darles. E hai axudas a medios de comunicación en xeral, simplemente porque haxa medios de comunicación. Non me parecen mal esas axudas, dicía antes Carlos Hernández no seu escrito póstumo. Os medios somos fundamentais para a democracia. Pareceme perfecto que as administracións públicas apoyen a un sector que se considera a sí mesmo, como eu me considero, fundamental para a democracia. Pareceme perfectas as axudas públicas aos medios de comunicación. Pero a versión do sistema, as axudas públicas, sexan a medios de comunicación en xeral ou en galego, en Galicia, son para empresas con ánimo de lucro. Praza Pública, como fundación sen ánimo de lucro, non recibe un só euro, porque non temos ánimo de lucro. Entón, plantexadevos a cantidade de intereses cruzados que hai detrás das informacións, non? E logo, explicado tipos de xornalistas, tipos de xornalismo, tipos de medios de comunicación, aquí era cando quería contarvos un pouco un caso concreto de investigación, non? O caso de Angrois, que relacionou un pouco co accidente de Adamuz. Tiña algo preparado, vou a ser moi breve, para que logo me podades preguntar tamén por Altri e abrir un debate xeral, que creo que é o máis interesante disto. Creo que vou ben de tempo, un pouco acelerado, pido vos perdón porque veño acelerado de ter que escribir ata as 4 da tarde sobre Altri. Entón, veño co subidón da actualidade informativa. De Angrois, para que vexade como funciona un caso práctico de xornalismo e da nosa responsabilidade como profesionais. Iso, quero contarvos a miña experiencia directa co accidente de Angrois, do que levo case 13 anos para este verán informando dende a media hora que sucedeu o accidente, dende que baixei as vías media hora despois de que descarrilara o tren. Aquí houve unha versión oficial inicial moi rápida de que todo fora só culpa do maquinista. Durante 12 anos, un par de xornalistas estivemos contando que máis alá diso había moitas outras eivas de seguridade no sistema ferroviario. Así o dixo hai ano medio unha xuíza na primeira sentenza penal do caso, que había máis cousas máis alá do maquinista. Pero agora, hai menos dun mes, dúas xuízas distintas da Audiencia Provincial da Coruña veñen de volver a versión inicial de que só fora cousa do maquinista, co voto discrepante dunha terceira xuíza. Era un tribunal de 3 xuízas, dúas din que foi só cousa do maquinista e unha terceira coincide, como a xuíza anterior de primeira instancia, que tamén debía ser condenado un cargo de alí. Como chegamos ata aquí? 13 anos despois chega a sentenza xudicial. Os xornalistas non podemos esperar 13 anos para contar un feito. Temos que contar o que temos cando o temos. E tras un accidente, e máis desta envergadura, todo é confusión. Nesa situación de confusión, estábamos en Angrois cando desde os máximos niveis do goberno e do Ministerio de Fomento se nos traslada aos medios de comunicación que había unha grabación do maquinista admitindo que se despistara. O accidente ocorre ás 9 da noite. Os xornais teñen que estar rematados para ir a impresión a 1 da madrugada. Os informativos son inmediatos, o telediario é ás 9, o hora 25 da SER remata ás 12 da noite. Había que contar o que había. Eu entendo que un director dun xornal, se o chama unha ministra, daquela, Ana Pastor, e lle di iso, que ademais é verdade, porque así o recoñece o maquinista, que se despistou, e así se escoita nunha grabación. Eu entendo que ese director dese medio o publique. É o que se sabía, o que sabía o medio naquel momento. O xornalismo é así de imperfecto. Temos que actuar no momento co que temos.
Pasa algo moi tráxico, tens que contar o que sabes rápido e imprimir o xornal. Pero ao día seguinte, nas semanas seguintes, podes quedar con esa versión ou investigar. Tamén podes facer como fixo algún e publicar unha foto do Facebook do maquinista que fotografara un velocímetro a 200 por hora, como se fose un tolo da velocidade. Pero aquela foto tirara mentres conducía outro maquinista outro tren que podía ir a 300. Pero foi así como algúns medios axudaron a sentar a versión de que fora todo culpa dun maquinista tolo. Os que investigamos en serio o tema, o que atopamos foi que a DIF e Renfe desconectaran o sistema de seguridade que podía evitar ou paliar o despiste dese maquinista. E despois atopamos que o goberno de Rajoy manobrara, mesmo ante a Unión Europea, en defensa desa versión oficial. A Unión Europea quería facer público un informe crítico con España e o goberno de Rajoy pediu que non se fixera público. Estas informacións, desvelando todo o que funcionara mal máis alá do maquinista, fómolas publicando eu en El País e outro compañeiro en La Voz de Galicia. Non estamos falando de dous xornais menores, estamos falando do xornal líder estatal e o xornal líder en Galicia. Neste caso non se pode dicir iso de que os grandes medios ocultan o importante. Non. Fomos dous xornalistas pequenos de dous grandes medios os que contamos o que pasara. Pero para cando puidemos contar, cando puidemos facer con toda esta información contrastada, documentada, xa pasara tempo. Investigar leva tempo. O caso xa deixara de interesar. Xa quedara na mente de todos que fora o maquinista. Neste caso podemos dicir que a versión oficial de que só fora culpa do maquinista, divulgada polo goberno, era unha información falsa por incompleta. Pero fomos poucos os xornalistas que intentamos desmontar esa falta de información, non? E corrimos o risco de que se nos acusase a nós desa fake news. Todo o mundo contara xa que fora o maquinista, a que veñen estes dous a contar agora outra cousa distinta, non? Eu sempre digo que menos mal que neste caso fomos da man como un compañeiro de La Voz de Galicia e del País e despois unha terceira compañeira de Europa Press, porque senón seríamos, sempre poño exemplo, se lembrades, El Mundo con la mochila de Vallecas despois do 11M, non? Se chegamos a estar un show, por moito que fósemos eu en El País ou me compañeiro na Voz de Galicia, sería un tolo del País que insiste nisto. Por sorte, cando el publicaba algo en La Voz, eu o día seguinte intentaba contrastarlo en El País e publicalo tamén, e a inversa, eu publicaba en El País e el contrastaba o publicaba en La Voz. Grazas a iso, non fomos a mochila de Vallecas. Isto é unha especie de revisión por pares, non? Como se fose unha publicación científica. Un avalábamos o traballo do outro. Pero foi un traballo duro porque as presións en defensa da versión oficial mantiveronse durante anos. E como acaba todo isto? Pois o que vos dicía, cunha primeira sentenza e un ano e medio que condenou a un cargo da DIF ao mesmo nivel que o maquinista, e agora cunha revisión desa sentenza pola Audiencia da Coruña que absolveu o cargo da DIF e que di que a culpa foi só do maquinista. Todo isto impugna o noso traballo xornalístico? Eu digo que non. Quero pensar que grazas a todo o que contamos que estaba mal no sistema ferroviario, aínda que agora non supoña a condena penal de ninguén, todo iso que contamos axudou a que os responsables da DIF se sintan vixiados e presten maior atención á seguridade. Entón, esta conclusión a que eu chego é que o xornalismo, dende logo, non é o mesmo que xustiza, vale? Cada esfera ten a súa responsabilidade e nos defendemos, así o fixemos en Praza Pública. Estive en El País 3-4 anos co caso, despois seguino en Praza Pública, e o que defendemos hai uns días nun editorial en Praza é que xustiza non é xornalismo, somos outra cousa, non? Pero para que vexades tamén como evolucionan as situacións e as frustracións dun xornalista de base. El País permitiume investigar todo o que pasara. Antes de que chegara esta sentenza nova que di que foi o maquinista, con toda
con toda a hemeroteca que ten el país de investigación de todo o que pasou mal en Angrois, con independencia de quen fose a culpa. Tras o accidente de Adamuz, el país publicou un editorial 2-3 días despois que di isto no seu remate. Leo e remato case xa con isto. O editorial falaba de que o goberno de España prometía transparencia a respostas por Adamuz, ¿no? E o editorial dicía: la respuesta que prometió Pedro Sánchez no puede ser el informe técnico de una comisión que puede durar meses o años, sino una explicación pronta y entendible de los hechos que dé tranquilidad a los ciudadanos cuanto antes. ¿Qué quiere decir isto? O xornal líder en España, El País, que despois do accidente de Angrois se esforzou en ir máis alá desa explicación pronta e entendible daquel goberno, de que fora só o maquinista e xa estaba, agora o que pide, tras o accidente de Adamuz, é textualmente unha explicación pronta e entendible. Iso é xornalismo. Cometer erros unha vez tras outra, e unha vez tras outra seguir traballando para enmendalos con mellor información. O que non podes pedir é que o xornalismo dé unha resposta rápida e entendible. O xornalismo require tempo e investigación. E isto é un pouco que traía preparado de onde saen as noticias, tipo de xornalistas, tipo de xornalismo, tipo de medios, e un exemplo do que custa investigar e a onde te pode levar unha investigación nun caso tan complexo como Angrois, e como estamos condenados a repetir os mesmos erros como acabamos de comprobar agora con Adamuz. Ainda así, temos que seguir traballando e temos que seguir investigando. E aquí quería abrir un pouco o tempo das preguntas e dos comentarios, e asumindo que alguna cousa caera de Altri, porque o máis inmediato do caso hoxe. Moi ben, pois sabemos o todo. Alguén ten gana de arrancar? Que arranco yo. Empezamos contigo, sí. Arranco yo un poco. Hoy me ha sorprendido una noticia en La Vanguardia que dice el titular: la pareja de Ayuso se aferra a la condena de García Ortiz para evitar la suya por fraude fiscal. Hay un subtítulo que no voy a leer y está muy relacionado con lo que decía, porque precisamente la defensa de García Ortiz eran los periodistas que aseguraban que tenían la noticia antes que el fiscal lo había puesto en público. La justicia no cree en el periodismo, ¿no? En este caso. Siempre estamos en el punto, hablando de lo que comentabas últimamente, pues, ¿qué opinas del caso Ayuso? Bueno, el caso de la pareja, Alberto González Amador, y que no está juzgado y en cambio el juez o el fiscal, perdón, en este caso está condenado desde hace tiempo. Se recuerda también É un exemplo máis desa frustración que dicía dos xornalistas. Investigas, sabes que hai algo sucio, logo chega a xustiza e di outra cousa. Vale, pero igual que a xustiza ten todo o dereito de dicir que non nos cree, defendo o dereito dos xornalistas de dicir todas as veces que a xustiza fai mal e de poder criticar a xustiza. Entón, empatamos, váleme perfectamente. A democracia tamén consiste niso, en que a xustiza non crea en nós e nós non creamos na xustiza. O nome do maquinista, perdón, o meu galego non é o mellor. José Garzón. Lembro nome porque o país se esmerou en decir o nome, en decir que estaba falando con móvil. O país se comportou de unha maneira os primeiros días terrible, terrible. Hasta o punto que deseo. O terrible foi meu. Pero foi terrible. Sí, a primeira semana tiñamos a información que tiñamos. A impresión que... Despois desa primeira semana, sí. Son dous xornalistas seguimos investigando que durante 13 anos enmendámonos a nós mesmos. O resto dos medios son os que nunca se enmendaron. A impresión que tive eu é que estaba dirigido para botar a culpa ao maquinista. Sí, polo Ministerio de Fomento, expresamente, sí. Decido o país precisamente por eso. Pois son un dos responsables, non son o único responsable, non son o único responsable, pero son un dos responsables de que na primeira semana despois do accidente se puxese o foco no maquinista. Estaba indignado.
Pero mira una cosa que se me ocurre comentarte. Pero yo me imagino que los ciudadanos y ciudadanas también tenemos capacidad de pensar. Y entonces, bueno, aparte de que yo pienso que son bastante diferentes los dos accidentes, pero en el accidente de Ambroix, que a mí me parece tremendo que cada vez que se habla, incluso del de Adamuz, vuelvan a poner el descarrilamiento de Ambroix, y yo no conozco a nadie que fuera en el tren, ni que se haya muerto, ni que haya sido herido, pero me parece inconcebible, indignante y una falta de respeto hacia las personas que se murieron ahí y a los heridos. Entonces, vamos a ver, algo de sentido común yo pienso que tenemos. Entonces, el tren va por una vía. Si nosotros vamos en un coche y nuestro teléfono móvil nos dice a la velocidad a la que vamos, ¿cómo se puede dejar en manos solamente de una persona, de un conductor, un tren que lleva cientos de personas? Tiene que haber no solamente un control para que si esa persona se despiste, y además en este caso hablando con el interventor, no, tiene que haber más de uno. Entonces, hombre, algo de sentido común tenemos. Entonces yo pienso que cuando se produjo ese accidente, yo no creo que la mayoría de los ciudadanos de este país creyesen que la culpa era solo del maquinista. ¿O sí? Ese sentido común que dis é exactamente o mesmo que teñen dúas suizas. E outras dúas suizas din exactamente o contrario. Dúas suizas consideran exactamente iso. Iso é exactamente o que levo considerando eu en 13 anos de traballo de investigación. E outras dúas suizas opinan ao contrario. O sistema é así. Esas dúas suizas, das dúas suizas que opinan como ti, unha é de primeira instancia, é a primeira sentenza. Esa sentenza revisana 3 suizas. Esas 3 suizas votan. E 2 votos poden máis que un. E xa está. É a xustiza. E logo está o que dicía. A xustiza pode opinar o que queira, e cada cidadán, con o seu sistema, con o seu sentido común, e cada xornalista, aplicando as nosas regras da profesión, podemos discrepar abertamente da xustiza, e non pasa nada. Sí, a ver si non teño moi claro o que vou a decir, non? Pero, porque son moitas cousas. E está claro que o periodismo está influindo sobremanera a toda a sociedade, non? Entonces, eu quería incidir ou que matizaras un pouco máis. Creo que os momentos iniciais son vitales, son casi o que condiciona. Falando do fiscal xeral, noso amigo Miguel Ángel, o ten clarísimo. Es relato, impoñer o relato do primeiro momento. Relato, dos do primeiro segundo, é unha cousa. É o caso do maquinista, relato do primeiro ou momento. sea mentira. Correcto. E eu creo que estamos en ese momento en casi todo. Por exemplo, hai un relato tamén que non teño a certeza, porque non son especialista e a veces chegar a verdade é complicadísimo. Pero, por exemplo, o relato do COVID, o relato de que foi a orixe do COVID, aí temos millóns de mortos. O relato dese primeiro minuto foi que a causa era unha causa natural, mórcegos, etc. Te podes investigar isto e ves que probablemente non é así. Pero o primeiro minuto está acreditado que hai unha presión de certas entidades, igual que hai a presión de Mar no caso do fiscal xeral, por poñer o relato, o primeiro relato que é o que vai a condicionar sobremanera o resto. Un matiz, sí e non. O relato construíse a partir dun dato. Vale, estamos o que se dice sempre, dato e non relato. Vale. O relato chega xusto despois do dato. O relato son os opinadores, os tertulianos que orientan o dato para o rego que lles interesa a cada un, non? Pero o dato está antes, e por iso a miña defensa do xornalista de base, o inicial, o que saca o dato. Hai un xornalista que saca, que está investigado
por fraude fiscal o mozo de Ayuso. Ese é un dato. E cando sae ese dato é cando Miguel Ángel Rodríguez monta o relato. Igual que hai un dato, un tren descarrila nunha curva con 80 mortos. Ese é o dato. Logo chega o relato, non? O sea, detrás de todo, na orixe, primeiro, hai un dato. É responsabilidade dos xornalistas que o dato sexa o máis certero posible para evitar que logo o relato teña máis capacidade de afastarse do dato. Vale, esa é un pouco a idea que teño. Estou de acordo contigo, pero por diferenciar esa fase. Eu creo que o relato chega nunha fase posterior. Sin duda, pero o relato eu creo que conta moitísimo máis Por iso a miña defensa de que sobre todo quero máis xornalismo, menos relato. A mí me dá a impresión de que os humanos queremos que nos conten historias. Inda que a matemática, o dato, a veces é clave, pero sobre todo que queremos que nos conten historias. Sobre todo, incluso a forma de que, como nos contan as historias, nos agarramos a forma e non nos agarramos a velocidade da... Exemplo moi claro, vai na liña do que digo de defender o xornalista de base. De onde saían as noticias. O xornalista de base que non o coñece ninguén. Gústanos máis como non lo conta o tertuliano ou opinador que o xornalista de base. De onde saían as noticias? A inmensa maioría das noticias de acontece algo saen de axencias informativas. Vale? Quen coñece as axencias informativas? Ninguén as coñece. Vale? Gústanos o xornalista famoso de Madrid que sae na tele e que comenta cousas que antes publicou unha axencia informativa. Dous un exemplo. Quen é a xornalista de España que máis seguiu a Feijóo, que mellor coñece a Feijóo e que mellor información ten do PP de Feijóo? Coñecedela. É unha xornalista de Europa Press. En Europa Press os teletipos non se asinan. Ademais, é muller e ademais chamase Susana Rodríguez. O sea, ninguén con eses nomes, con esas características. Vale? Nunca vichedes falar en ninguna tele. Raro que os tuitarades en alguna radio. Vale? Está aquí, era. Todo que escoltades por aí, tertulianos, opinadores e demais, falando de algo que dixo Feijóo, algo que fixo Feijóo, era que máis sabe. Nunca estivo na tele, nunca sabe de ningún lado. É unha xornalista de axencias. A orixe. Despois, o resto de medios, collemos as declaracións de Feijóo de axencias e facemos con elas o relato. Pero na orixe están os que saben e que non teñen ese coñecemento. Pues, bueno, quería facer ese recoñecemento a un xornalista aínda máis de base camiño, digamos, non? Entón, unha quinta sesión, non? Unha quinta sesión con Susana. Despois de las 4 sesións previstas, hai unha quinta sesión que nos regresa con Susana. Tiñas unha pregunta, Guille? Sí, tiña, bueno, non quero desviar a atención, moi interesante todo o que está dicindo, pero que anotei algo que me chama moita atención, que sabemos de que se trata, pero quería que nos dixeses algo máis. Non? Praza Pública non recibe nada porque non ten ánimo de lucro. Anotei isto, ti dixeches isto, é así, non? Sí, sí, as axudas públicas da Xunta están no DOGA, poñen expresamente. Praza Pública non recibe nada porque non ten ánimo de lucro. É dicir, a mí isto pareceme escandaloso. É dicir, igual estou fora do lugar, estou fora do sistema. Matizo. Hai dous momentos do ano que si nos poñen publicidade que non vai por axudas. O Día das Letras Galegas é o 25 de xullo. Un cadradiño de Xunta de Galicia que os cartos que nos supoñen incluso problemas con outros anunciantes habituais que temos que moverlos para meter o cadradiño da Xunta polo Día das Letras Galegas ou polo 25 de xullo. Pero non acabo de entender. É dicir, eu non entendo. Se Praza Pública, que é un medio de comunicación, non? Como calquera outro, a priori, non recibe ningún tipo de axuda porque non ten ánimo de lucro.
temos 6 empregados en plantilla, pero que non ten ánimo de 6 xornalistas en Quer dicir, plantilla, o único que pode permitir que tengas axudas públicas que todos pagamos é que señas unha empresa que ten ánimo de lucro. Sí, facer negocio con información. A mí me digo que se me rompe aquí algo, bueno, pero quería hacer esa reflexión simplemente. Agora, mentre falamos, busco o Sodoga e leo. Sí, bueno, primeiro unha curiosidade porque está dicindo o compañeiro. Hai anos que coincidiu cando chegou Fraga, quitoulle a subvención a nosa terra, unha subvención que había por escribir en galego, sendo o único medio que había naquele momento que escribía en galego porque non era diario. O sea, que quitou porque lle deu a gana. Seguimos aí, Lle quitou porque lle deu a gana. Eu o que quería comentar era sobre o tema de Altri, porque me volve, eu desde o principio tiña claro, vamos a ver, eu traballaba nunha empresa que tiña moito que ver co diseño de cousas de automatismos. E xa desde hai 30 anos, no momento que había calquer dispositivo, células, fotoeléctricas, o que quixeras, a responsabilidade xa non era do operario. O operario que está facendo un traballo, ademais monótono, repetitivo, non pode estar ao cargo do que... O sea, mentras haya electrónicamente sistemas, ou mesmo mecánicamente, que poden evitar un accidente, a responsabilidade sempre de quen puso eso a funcionar ou non o puso. Se somos capaces de poñer miles de satélites no espacio, chegar á Luna, ir a dar a pita e volver, como vai ser unha persona responsable de 300 ou 500 personas que leven un tren? Eso é que desde o punto de vista de seguridade xa non ten que ser un suet, xa tiña que ser xa casi por oficio, non. Hai un sistema que evita que unha persona poida poñer a 200. Pois o problema é que o sistema funcionou ou non o puso, porque unha persona non é responsable, que cantos cartos teria que ter esa persona a cobrar, o mes, se é responsable de todas as vidas todos os días do ano, prácticamente. Entón, eu non sei por que non foi a cousa máis por aí, o sea, o debe culpar o maquinista é unha barbaridade que non a cree nadie. Non a cree nadie. Menos aínda se está atendendo unha chamada dun interventor que forma parte do propio sistema. Tiña obriga de coller. Claro que teña obrigación de coller o teléfono. Outra cosa que chamar a súa muller ou un sobrinho, pero non, me chamo interventor xusto cando estou chegando á estación, pois igual é que hubo un accidente na estación e teño que parar, non que sei. Entón collo o teléfono e se pega a leche. Entón, que iso este durante anos debatíndose é unha auténtica barbaridade. Completamente de acordo. E así o explicaron no xuizo a Axencia Ferroviaria Europea, así o explicaron expertos en psicología, porque isto xa non é unha cuestión ferroviaria, como calquera persoa pode desatender no que estea, e bueno, así o sistema judicial. Queda o recurso de Europa? Ainda queda unha sentencia posible en Europa? Non, hai poucas posibilidades de que se poda condenar o cargo de Adif que estivo xulgado, por unha cuestión de garantismo do dereito penal. Podría chegarse a absolver o maquinista, pero volver a condenar o cargo de Adif sería moi complicado. Eu, en primeiro lugar, manifestar a miña admiración e o meu agradecemento a xornalistas e como a compañeira de datos de investigación. Porque vai que o próximo futuro dame moito medo, porque claro, o xornalismo de datos de auténtica investigación é carísimo, ten que ser carísimo, e mismo son 13 anos que está invertido por ti en traballo, en horas e horas e horas e horas. E cada vez é máis caro, porque ademais se está producindo xa mesmo información a partir de automatismos, de algoritmos, de tal maneira que se poden producir informacións creadas da nada, que tal. Entón, digamos, como ves ti o futuro? É posible un xornalismo de datos independente, con capacidade real de funcionar, con todo eso que significa
coa cantidad de recursos e de financiación que precisa un xornalismo de datos e de investigación nestes momentos, será posible por facelo independentemente dos poderosísimos sistemas de cartos de poder que están tamén producindo xornalismo de datos, o que para que son datos sesgados, datos fabricados para fabricar relatos dos que antes se falaba, ¿no? Es decir, datos creados artificialmente para producir relatos que eu quero transmitir. É un futuro distópico. Entón, hai posibilidade de un, como que facedes vos, como vedes o próximo futuro? Porque eu vexo que cada día isto do xornalismo independente ten diante unha cordilleira, ten diante unha serra inmensa, porque claro, faltan recursos, fíjate, tío, que estamos falando, un medio de comunicación sin ánimo de lucro que ni siquiera recibe a migaña de tal. Entón hai seis, e frente a iso, poder, cartos, grandes corporacións, el de Amazon Bezos que merca o Washington Post e lo de... Fíjate, tío, o xornalismo de datos que chegou a ter Washington Post. E chega un tipo con cartos e elimina iso e tal. No, cal é o futuro que nos espera? Eu creo que sempre vai haber esa vía, sempre vai a existir ese tipo de xornalismo que queremos, pero tamén depende de vos, dos lectores. Quero dicir, cada un ten que ser consciente do que lee e do que comparte. Entón, cada vez que compartides en redes unha nova porque vos indigna e estades compartindo de segundo que medios, por moito que vos indigne, estades contribuindo a dar visibilidade a ese medio. Vale? E esa visibilidade son máis puntos, son máis cartos para ese medio. Entón, unha parte é responsabilidade dos lectores. Responsabilidade dos lectores tamén é unha responsabilidade de saber ler. Atopamos constantemente un montón de xente que non sabe ler o que escribimos, que se indigna por cousas que non son o que nos escribimos. Entón, hai un problema de comprensión lectora. É así. O sea, moitas veces lo dicimos, non nos merecemos os lectores que temos. Ignorancia manifesta, é un orgullo da ignorancia. Entón, ao final, o mercado de oferta e demanda. Eses lectores o que queren é eses produtos. Bueno, haberá para todos, pero sempre vai haber unha parte de demanda que dé a cabida a esta outra oferta. Vale, iso por un lado. E a outra derivada, que distí de xeracións de informacións, de inteligencia artificial. Tiro un exemplo moi claro. A inteligencia artificial pode ter inteligencia, pode facer as cousas moito máis rápido, pero todavía lle falta a intuición. E eu, con 25 anos de experiencia, collo un documento de 200 páginas a variación ambiental de Altri, por exemplo, e che fago unha noticia en media hora sabendo onde está a información. A inteligencia artificial vai che facer un resumo das 200 páginas, pero non sabe onde está a noticia da variación ambiental de Altri. Eu collo un documento e intúo onde o político ten medo. A inteligencia artificial non sabe unir o medo do político todavía. Quero dicir, todavía, non? Pode que o chegue a facer. A intuición que temos os xornalistas ainda non a ten a inteligencia artificial. O cual no futuro sí, de momento estamos resistindo. En esa liña ten tamén as súas limitacións. No caso de Android, a última sentenza, hai indemnizacións para todas as vítimas. As indemnizacións veñen redactadas nas sentenzas como redactan os suíces, co Q directamente. Vale, os suíces a maioría non saben escribir, non saben poñer unha relación, unha correlación entre suxeito, verbo e complemento. Vale, pedinlle a inteligencia artificial que me fixera o traballo bruto. Toma a sentenza, dime cantas indemnizacións para cantas persoas, cantos cartos. Vale, non é o fondo da cuestión. O fondo da cuestión fago eu. Conto o relato da sentenza, pero dame os datos. Non puido. Non puido a inteligencia artificial, obrigoume a ir facéndolle eu os pasos e contrastándolle cada paso que daba se era correcto o que facía ela. Ao final, prescindiu da inteligencia artificial. Levaba demasiado tempo. O que quería a inteligencia artificial ao final era que eu lle ensinase a facer ese traballo. Sí, unha vez que yo ensina a facer unha vez, vai non saber para a seguinte. Agora que non conten comigo. Bueno, era un pouco na línea que acaba de decir él. Como o xornalismo de verdad, como te fastidio,
convive ou compite ou se eleva, non sei como, con toda esta marea de influencers, destas cousas, non? Con ese formato. E se houbera posibilidade tamén de que o xornalismo inteligente usara tamén esa arma, non? Para chegarse a... Porque claro, ves calquer pailán que ten millóns de seguidores. E digo, pero este tipo que conta, non? Se non conta nada. Conta tonterías, non? Non o sei, a mellor a veces tamén, digo eu, que a mellor a veces o xornalismo, e non é unha crítica, eu si, a mellor igual tamén tedes que darlle a cabeza de como contar as cousas e como chegar a xente, porque a xente, lamentablemente, pero eso non é agora, eso sempre lee os titulares, claro, non vai máis alá, pero non é agora, é sempre, eu sempre acordei que a xente lee o titular e xa se compuña. Ese o debate do risco de todos os días é en que momento me estou pasando co titular. Eso é un debate que temos os xornalistas todos os días. Como facer atractivo o titular para que sea atractivo, a xente o lea, porque consideras, se o estás escribindo porque consideras que iso merece ser lido, vale? Pero para que sexa lido, tengo que facer atractivo. En que momento te pasas de atractivo? Iso, esa fina liña vermella. E o cambio de formato ou de usar outro formato tamén. Sí, pero ata que punto ese formato venen condicionados polas redes sociais? E as redes sociais, a súa vez, son o algoritmo do dono das redes sociais. Entón, non te podes hipotecar nisso. Nos vivimos en Praza, notamos que hai un ano que funciona mellor unha rede social e outro ano mellor outra. E non seguimos facendo a mesma información. E da igual, un ano, por lo que sexa, funciona mellor unha cousa, outro ano, outra, e non é a mesma información. O que tens que ter é unha base de lector habitual, de socios habituais, que sexan os que te manteñan habitualmente. Se logo entra cunha viralidade non sei cantos seguidores, pois non la boa, pero mantén o teu traballo. E logo, se mantes o teu traballo e vives dignamente, tampouco tes por que aspirar. Evidentemente aspiras a que te lea cada vez máis xente, non? Pero non te metas en aventuras. Non hipoteques a tua credibilidade e o teu traballo por querer gañar cada vez máis lectores. Se non chegan os lectores, mira, ti fixeches o teu traballo, pois xa está. E vou dar lectura aquí do 13 de xaneiro. Entidades beneficiarias. As entidades beneficiarias destas axudas serán as empresas xornalísticas inscritas no rexistro mercantil. E pide expresamente o rexistro mercantil do ano en curso. No rexistro mercantil só hai entidades con ánimo de lucro, por definición. Así, todo que non estea no rexistro mercantil non pode editar un medio, por suposto, a liberdade para editar un medio de comunicación, podes editar ti un medio de comunicación, pero só tes axudas da Xunta se estás no rexistro mercantil. Eso é mercado, amigo. Eso é mercado, amigo. O mercado ou a democracia. Mañá, isto é o DOGA. Mañá pode chegar outro goberno que decida que o DOGA habilita fundacións ou habilita outra cosa. Pero cando eu digo que o DOGA é un arma de destrucción casiva, por suposto. Silverte, non é unha pregunta, é unha petición. Antes de que nos quedemos sin tempo, podes contarnos o edad? Sí, pero espera, que Silverte tiña unha palabra. Sí, a ver, mira, aquí varias reflexións, pero xa casi se tocou todo, pero o tema da objetividade e independencia. Hai xornalistas que son dos profesionais, que fan ben o seu traballo, pero traballan con a cabeceira. Esa cabeceira, hai un director que é o que decide o que se publica e como se publica. É dicir, que moitas veces os xornalistas non ten independencia para poñer a noticia tal cual é, senón que hai quen pon a noticia segundo que ven a cabeceira, no seu momento. É dicir, que o que paga manda. Despois, outra cousa tamén moi importante no xornalismo de hoxe en día, que é o que cobrades os xornalistas que estades aí a pé de canón producindo información, é dicir, recollendo a información e que logo trasladades aos medios. A xente pagase unha miseria e trátanse como esclavos para que produzan precisamente o que a cabeceira le interesa. Iso é moi importante. E créase opinión disfrazada de información. A maioría das cousas que vemos e que escoitamos son opinións disfrazadas
información. E despois, o Altri, que non falamos moito de Altri tiña a favor a toda a administración, que tiña moito interés en que Altri fora para adiante, e despois, Altri, que é moi poderosa, tamén se encargou de unha campaña de información nos medios, pagando informacións sesgadas ou dicindo medias verdades ou dicindo abertamente mentiras que os medios reproducen porque eran pagados. E moi pouca xente se atrevía ou se atreveu a desmentir, a non ser a sociedade organizada, porque os medios, por exemplo, aquí en Galicia, os medios que temos, xa sabemos de quen son, quen paga e que intereses defenden. Entón, está a cousa moi complicada. E xa, rematando, un exemplo que temos aí dun traballo de investigación que aquí está levando a cabo desde hai moitos anos, que son os negocios privados dun conselleiro do Ribeiro, que ahora cambiou de consellería, e o único xornalista que está metendo aí o dedo e que sigue a información, pois é ese hombre que temos aí. Hai un conselleiro... Pero di quen? Pero di quen? Ahora é de traballo, me parece, non? O conselleiro de Emprego, José González Vázquez, que ahora era conselleiro de Emprego. Bueno, ten unha tiña, porque ele ahora teóricamente non ten nada. É dicir, unha ilegalidade manifesta de construir un edificio ao lado de un monumento protegido por patrimonio, sin base legal ninguna, está funcionando como un negocio e querían ampliar, etcétera, etcétera, pois está conseguindo, mediante recursos e máis recursos e máis recursos, que non lle tiren abaixo o salón de actos, ese o salón de eventos, ou que se chama. E vou vos facer a vos responsables desa investigación. Sabedes por qué? Nas autonómicas de 2000... Non foi nas autonómicas, pero nas autonómicas, era previamente. Despois dos incendios de 2017, fixechedes unha serie falando do futuro do monte e demais. E chamáchedesme a min para que presentara a un de cada partido, en 4 días distintos, eu facía unha especie de presentador-entrevistador. Veu Ana Pontón, veu Luis Villares, veu Gonzalo Caballero, era Xocas, efectivamente, veu Xocas, e veu José González Vázquez, que era o deputado portavoz do PP en materia de medio rural. Falamos aquí, foi todo moi agradable, saiu moi ben, e... sí, saiu ben. Díxelle moita caña, el saiu ben da caña, pero nesa conversa dixo, fixo ver, protestou, dixo que, bueno, que el tiña a súa familia, negocio vitivinícola, presentouse el mesmo como empresario vitivinícola, que agora afástase del, non? Parece que non tivera nada que ver con Casal de Armán, el mesmo presentouse como empresario vitivinícola e dixo o difícil que tiña a súa empresa a facer non sei que ampliación, que había un hórreo polo medio. Eu quedeme con iso, e que, pues bueno, destas cousas que todo o mundo dirá, que insusto, como hai un hórreo polo medio non se pode facer ao lado non sei que cousa, non? E hai un montón de hórreos en Galicia. 2 anos despois descubrín que non era un hórreo, que era unha casa reitoral ben de interese cultural, protegida, e que o que quería non era plantar viñas ao lado do hórreo, era construir un salón prefabricado para banquetes de bodas ao lado da casa reitoral. Entón aí quedeime, isto era o hórreo que molestaba. Cando me di conta de como me mentira a cara directamente, o que temos os xornalistas que a veces somos un pouco vingativos. Se nos minten, gustanos destapar as mentiras. Entón vos fostedes os responsables de que eu me mentese a investigar o hórreo de Casal de Armán. Sigue que a cousa non acaba. Non sei que hai máis palabras. Sí. Mario? Supongo que Carlos debe decir si sería posible que hubiera un medio público con financiación pública y que, digamos, la mayoría de la gente no tuviera que pagar por recibir noticias. Supongo que como un banco público o
como una empresa eléctrica pública, como televisión pública. Yo no supongo que la objetividad habría que ver si es posible, o no es posible, incluso teóricamente, ¿no? Si puede haber un medio público con pagar públicamente para que la gente pueda recibir información contrastada, adecuada, pública, si eso es posible, incluso. Segundo, se nos puede preguntar si los datos básicos de un jornalista salen de las agencias de noticias. Es decir, ¿es posible que las agencias de noticias generen fakes, bulos? Sí. ¿Sería posible un medio de agencia de noticias que diera los datos o sus noticias base sin que pasara, que luego pasara por los distintos medios que las utilizan? ¿Sería posible? Sí, eso podedlo facer. Vos entrar na página web da Axencia F ou da Axencia Europa Press e vedes o teletipo original, o teletipo base. A gran maioría agora están en aberto. Hai cousas que non, que son teletipos para socios, que están empechados, ou van a ver os medios de comunicación. Pero a inmensa maioría do máis relevante tedelo en aberto nas súas das axencias. Pero poden ter os mesmos problemas que calquera outro medio de comunicación a hora de trabucarse. O que dicías ti, medio público. Sí, son os medios públicos, a CERTVG, a Televisión Española ou a Axencia F, é unha axencia pública. Non te garante nada que sexa un medio público. A Axencia F é un medio público, dá teletipos de información base e pode ter exactamente o mesmo sesgo que un medio privado. Claro. Tes que... Para mí es que, es decir, lo entiendo todo, pero sigue chirriándome un poco que si queremos que la sociedad, la gente en general, que trabaja mucho, que no tiene tiempo para pararse mucho a leer cosas, que no tiene tiempo para incluso pararse a reflexionar sobre las cosas. Encima encontramos informaciones espectaculares a todos los niveles, de opinión, en los medios de comunicación, pero hay que pagar por ellos. Me sigue chirriando un poco, es decir, no estamos abdicando de un servicio público el dar esas noticias y esas opiniones tan espectaculares y tan fundamentales y tan, digamos, al tener que pagar por ellas. Estamos donde estamos. Ese problema parece moi lentamente que quere empezar a solucionalo de algún xeito a Unión Europea pola vía de financiar mellor aos medios rigorosos, digamos. De aí a nova Directiva Europea de Medios de Comunicación que os medios transparenten o seu capital, que os medios cumpran unha serie de estándares de transparencia e, se cumpren con iso, poidan ser destinatarios de axudas, de publicidade e demais. E os medios que non cumpran con iso non reciban os cartos. Polo menos para sacar do mercado os medios dopados, digamos, non? O sea, só con iso, con que os medios nos deixen competir sen ter o contrincante do lado dopado, o mercado funcionaría mellor. É unha cuestión de mercado, que dicíamos antes. Pero que o do lado non veña dopado. É o único que pido. Por esa vía é por a que vai a normativa da Unión Europea. Vai tardar moito, e como a todo pode ter logo derivadas perversas, non? Pero polo menos está empezando a legislar a Comisión Europea nesa liña, que non poida haber axudas públicas, publicidade pública a medios que non cumpran, a medios que non sexan medios, vamos a dicir así, porque os outros non son medios de comunicación. Eu resisto a chamar medios de comunicación as outras cousas. Mira, podenos falar de Altri. Altri, non traía nada preparado. Que podo dicir de Altri? Estamos en 5 minutos para que... Altri leva 4 anos na actualidade. Acaba de caer agora, parece que vai caer. Ten toda a impresión de que é definitivo, vamos. Non creo que isto poida ter marcha atrás. Altri, que vos podo contar do xornalismo en relación a Altri? Seguimos en saber unha cousa que creo que pode ser bastante fundamental no caso de Altri. Hai un acordo asinado pola Xunta con Altri a finais de 2022 para que Altri instalara en Galicia. Sábese que existe ese acordo porque Altri comunicou que asinaron acordo coa Xunta, pero non se sabe o contido do acordo.
Ese acordo ten algún tipo de compensación, de alguna repercusión se Altri non acaba instalando a fábrica? Non o sabemos. O que podo dicir é que levamos en prazo ano e medio pedindo con recursos de transparencia, incidindo en conseguir ese informe, ese acordo, aínda non o conseguimos, conseguiremos, non teño ninguna dúbida, pero o xornalismo é lento. Exemplo da Lerois. En praza pública, unha das miñas grandes exclusivas, digo así, son cartas da ministra Ana Pastor e do ministro Margallo, de Fomento e de Exteriores, a Comisión Europea, ao propio presidente da Comisión Europea, Jean-Claude Juncker, pedíndolle que mantivese oculto o seu informe crítico con España de Lerois. Para chegar a publicar esas cartas, dende que intuín que podía haber algo, ata que conseguín publicar a carta de Margallo dicíndolle: Dear Jean-Claude, querido Jean-Claude, con este tono, o sea, querido Jean-Claude, non publiques isto, tardamos 2 anos e medio. Entón, con Altri levamos ano e medio. Esperamos conseguirlo, pero o xornalismo lento. Eso é o que podo dicir de Altri dentro do xornalismo. Pero hai unha sentencia ahora, perdona, hai unha sentencia ahora que creo que lleva o día que no Parlamento se sepa, non? Non, o que acaba de conseguir o BNG é que se admita a trámite o seu recurso. O BNG, despois de non conseguirlo tampouco polas vías que lo intentamos nós, presentou unha demanda judicial e o Tribunal Superior de Justicia de Galicia acaba de admitir a trámite. Dentro dun ano, sendo optimista, haberá sentencia. Más ou menos por aí será cando podemos ternos tamén unha sentenza que nos avale a telo. Igual o consigo BNG antes que a nós ou por aí. Os tempos son os mesmos. Dentro dun ano, pois iso, os 2 anos e medio que empezara todo, conseguiremos probablemente ter ese documento. Que o mellor despois o documento non di nada. Ese é o problema. A cantidade de esforzo que perdes en investigar algo que o mellor logo non hai nada. No caso da carta, sí, foi un bombazo. Ver a un ministro de Exteriores de España pedirle ao presidente da Comisión Europea que oculte algo. Pero o mellor resulta que non hai nada. Pero tens que dedicar un esforzo, porque intues que é algo relevante. Sobre todo intues que é algo relevante cando que dicíamos antes, cando alguén poderoso non quere que se saiba. Se houve tantos obstáculos para que tiveramos acceso a esa carta, e que esa carta tiña algo relevante. Agora o que intuimos é, se a Xunta pon tantos obstáculos para que teñamos acceso ao acordo con Altri, é que algo hai nese acordo. O periodismo daquela está certo, o periodismo non lle queda outra que asumir a responsabilidade que deberían asumir as forzas políticas, ¿no? Que deberían asumir as administracións, ¿no? Que en beneficio dos ciudadanos, ¿no? Pero que estamos un pouco que estás túpido, ¿no? E que menos mal que ás veces ainda nos queda algún periodismo, ¿no? Bueno, entendes o que quero dicir, ¿no? Supoño que se entende, ¿no? Entendo, é lastimoso. É frustrante o pouco alcance que teñen moitas das nosas publicacións, non digo entre o público xeral, senón no Parlamento de Galicia. Sí. É frustrante. E ainda está bueno, pois hasta aquí son as 9:30. Xerarte, quería un recordatorio por si se esquece a ti, que Altri parece ser que conseguiu a sociedade civil paralo, sabe? A xente conseguiu que separar Altri a pesar do interés da Xunta que fora para adiante. Agora traemos a camiseta hoxe de Altri, mañá temos que poñer a da Groba, porque por desgracia estamos outra vez ameazados con 4 parques eólicos na Groba. Conseguimos botar abaixo todos os que viñeron antes, pero, como acabas de decir agora, parece que nos queren facer traballar de seguido. Entón, lembrarnos a todos que está en período de alegación os parques eólicos este da Groba e que na página web do bien poder descargar unha alegación básica para que cuantas máis alegacións, máis contestación haxa, mellor, e a ver se entre todos conseguimos tamén pagar os parques eólicos na Groba dunha vez.
Ameaza eólica, este é unha colla, logo tamén podemos falar con David. Bueno, David Praza, e David en concreto, é seguramente o máis fiable, a máis fiable fonte xornalística que recurro moitas veces, eu creo que son fiable, pero recurro moitas veces a David e as informacións de David, porque é un pouco coña o de seguir a cuestión eólica, non? E había que facer unha pregunta que quería facer agora. Como pode ser que este pasando o que pasa en Galicia, sitio distinto, non pasa en ningún sitio do Estado? O que está pasando en Galicia, cos parques eólicos recurridos en sede judicial, paralizados polo Tribunal Superior, creo que son 81, 82 os que están recurridos, e está en pronunciamento sobre 80, 79 paralizados e un non paralizado, pero é que deses, creo que hai, non sei, son 26 ou 27, que asunta, por eso dicía David antes, cando un técnico se equivoca, pois foi un técnico que se equivocou, se poderá discutir, pero cando un responsable político recurre para defender ou para insistir nun erro, aí xa hai unha responsabilidade política. Cando a Xunta de Galicia decide que o interés de Galicia é o seu e o da patronal eólica e recurde no Tribunal Supremo contra as paralizacións cautelares da Xunta de Galicia, e cando o Tribunal Supremo inadmite todas as que lle chegan, eso debería ser noticia, pero debería ser interesante xornalísticamente para contalo, pois seguramente hasta un xornalista de Nueva Zelanda que diga, hostia, que está pasando en esa esquina del mundo, que isto non é normal, non? Bueno, pues eso nos lo está contando Praza e tal, pero un pouco máis. Pero bueno, vamos con isto que... Sí, que hai?